Comeza a conta atrás para a 55ª edición do concurso Exposición Internacional da Camelia, que se celebrará no recinto feiral o 9 e o 10 de marzo. As bases cos detalles da convocatoria para os que queiran formar parte da exhibición sairán mañá publicadas no Boletín Oficial da provincia. O prazo para inscribirse estará aberto dende o xoves ata o 5 de marzo. Imos a coidar moito a parte o espazo de exposición de flores, non? Ao final é a parte máis coñecida e é a que atrae máis público e, polo tanto, debe ser a que máis coidemos. E aquí é onde mañá se publican as bases para ver de que maneira poden participar as persoas expositoras, todas as condicións. Haberá, como sempre, pois a zona onde se expoñan todas as variedades, pódese concursar con todas as variedades de camelia, todas as cores, ben con mesas ou conxuntos completo, ben flor individual, incluso presentacións artísticas, non? En canto ao contido, nesta nova edición, a Deputación de Pontevedra quere centrarse na parte produtiva e de usos alternativos da camelia. A gran novidade deste ano van a ser que vai haber un espazo para xornadas técnicas. Vai haber xornadas técnicas, pois presentarémolas xa concretamente máis para diante, pero sí estarán relacionadas pois co aspecto sanitario e de pragas das plantas e da camelia, e tamén sobre os usos forestais, que pois é unha novidade que pensamos que hai que traballar e que hai que tamén dar a coñecer eses usos forestais e por onde se pode traballar coa camelia tamén. Con este evento, a institución provincial espera superar as cifras obtidas na anterior edición. Esperamos que se cumplan todas as previsións que teñen que ver co que se produciu hai 3 anos, é dicir, hai 3 anos contamos con alrededor de 7.000 persoas visitantes, esperamos que esas cifras se repitan e tamén contamos con que se encha o espazo de exposición e que haxa pois alrededor de 60 persoas que expoñan. Esas son as previsións e esperamos, por suposto, que se cumplan porque sempre hai moita expectación con este concurso e soen ou adoitan cumplirse todas as expectativas. Na exposición tamén haberá un show cooking a cargo de Iñaki Retal e unha parte máis turística onde se presentará un libro editado pola institución provincial, Os Xardíns Históricos da provincia de Pontevedra.